Vos que sodes máis, de Sentola ou de Boi de Mar? O certo é que o Boi de Mar podemoslo encontrar en Galicia en cualquier sitio. Eu teño encontrado hasta nas posas na beiriña de terra. Pero os máis grandes encontranse en profundidades de hasta 100 metros. Ahora ben, sabedes canto pode chegar a vivir un Boi de Mar? Pode chegar a vivir hasta 20 anos, sin embargo, a Sentola solamente 2.